Saudos, que tal, como están? Unha vez confirmado que Tel Vázquez seguirá a fronte da Consellería de Infraestructuras, o goberno local agarda mellorar as relacións con este departamento para desbloquear o proxecto da nova estación de buses. Jorge Duarte insiste en que a Xunta debe ampliar a capacidade da nova estación, xa que o anteproxecto prevé diminuir as dársenas de aparcamento das 25 actuais a 5. Cunhas relacións algo deterioradas entre o goberno local e a conselleira Etel Vázquez pola estación intermodal, onte confirmábase que a titular de infraestructuras continuará no cargo nesta legislatura que ven de comezar. Non entanto, no Executivo prefiren facer borrón e conta nova e agardan que as relacións coa conselleira melloren. O concelleiro de Espazos Cidadáns amosouse convencido de que as diferencias que lles separan non son insalvables. Eu agardo que as relacións melloren, porque realmente creo que o que nos separa en algún proxecto, como é o da estación de autobuses, non é algo que realmente sexa insalvable, sino que creo que a colaboración de todas as partes deberíamos poñer de solución nun prazo corto de tempo. Eu non intento avivar estas polémicas. O asunto central do conflito é o tamaño da nova estación de autobuses. O anteproxecto da Xunta prevé menos dársenas que a actual terminal, algo que o Concello non entende. Demóstrase que nos propios informes dos estudios previos, fálase de que esas dársenas ocúpanse, 18 delas en horas punta, 18 delas están ocupadas. Co cal, o que se plantea a Xunta é, se 18 delas están ocupadas na actualidade, que facemos con esos 13 autobuses que non teñen donde esperar? Poñémolos a circular pola cidade creando un tráfico innecesario? Pois entendemos que non ten ningún problema que esa estación de autobuses que está diseñada se plantee ca dimensión correcta, deixando máis dársenas de regulación. O goberno local vende solicitar unha reunión con todas as partes, é dicir, Adif, Fomento e Xunta, co obxectivo de retomar o proxecto conxunto e darlle un novo pulo á intermodal. Jorge Duarte facía estas declaracións tras presentar en rolda de prensa un novo servizo para as persoas con discapacidade. O proxecto chamase Liberty Responde, en el participan Cogamia, Fundación Conecta e Liberty Seguros. Trátase dun servizo de asesoramento gratuito en asuntos como adecuación de vivendas ou dereitos e subvencións. Liberty Seguros e a Fundación Conecta crearon hai 2 anos o programa Liberty Responde, unha iniciativa dirixida ás persoas con discapacidade pola que se lles asesora de balde en asuntos como a adecuación das vivendas, das comunidades de propietarios ou as subvencións ás que poden optar. Agora vende sumarse ao proxecto Cogami, que co apoio do Concello ofrecerá este servizo aos seus usuarios. A realidade sigue sendo que os domicilios, as comunidades de veciños ou os lugares de traballo non son accesibles. A colaboración nestes casos de entidades como o programa Liberty Responde ou Cogami son moi importantes. Poñen a disposición das persoas con discapacidade a experiencia de outras persoas na mesma situación e tamén o coñecemento de técnicos que poden resolver as súas dúbidas e iniciar cal é a mellor forma para adaptar este entorno limitante. Nestes 2 anos, Liberty Responde atendeu 100 solicitudes, case a metade, sobre a accesibilidade das vivendas. Dende Liberty Seguros recoñecen que non lles importa tanto a cantidade como a calidade da resposta. O que queremos é, de alguna maneira, intentar recuperar o tipo de vida que esas persoas tiñan antes de sufrir o accidente. Esa é a razón pola cual nace o proxecto Liberty Responde. É un proxecto relativamente novo, apenas ten 2 anos de vida. A idea é que teña continuidade ao longo do tempo. O Concello vende asinar un convenio con Cogami, polo que a Confederación Galega de Vinos Válidos vai asesorar o goberno local á hora de deseñar futuras obras para que sexan accesibles. Imos ata o Hospital Clínico porque a Xerencia da Xestión Integrada de Santiago vende asinar un acordo co Instituto Policlínico La Rosaleda e ca Fundación Tierra de Hombres para apoiar o programa solidario Viaxe cara a Vida. O obxectivo é proporcionar asistencia sanitaria aos nenos con graves patoloxías que non poden ser atendidos nos seus países de orixe. A Fundación Tierra de Hombres é unha ONG que ten por obxectivo axudar a infancia desamparada sen distinción de orde política, racial ou confesional. Para isto desenvolve diversos programas entre os que se atopa un de carácter médico, Viaxe cara a Vida. Dito programa presta asistencia sanitaria aos nenos con graves patoloxías que non poden ser atendidos nos seus países de orixe. Ata o momento contaban co apoio do Policlínico La Rosaleda e dende hoxe tamén co da Xerencia de Xestión Integrada de Santiago.
¿Cómo podemos nosotros colaborar? Bueno, pues aportando nuestras infraestructuras hospitalarias, también las infraestructuras de nuestros centros de salud y el trabajo y el conocimiento de nuestros profesionales que, bueno, estarán pues dispuestos a atender aquellas necesidades que puedan tener estos pacientes durante el tiempo que permanecen aquí. Dende a Fundación Tierra de Hombres amosábanse moi satisfeitos de poder contar cas aportacións do Hospital Clínico de Santiago, onde esta maña era asinado o acordo de colaboración. Que se incorpore o Hospital Clínico de Santiago este proxecto é moi importante, non? O sea que con eso digo todo, máis nenos seguramente, mellor atendidos, que non é que estén mal atendidos, pero bueno, calquer problema que poda surgir, como decía antes Eduardo, pues que teñamos a rede sanitaria de Santiago pues para atenderlos, pues é estupendo. Tamén dende o Policlínico La Rosaleda agradecían esta nova axuda. E esta colaboración internacional a nosotros lo que nos supone es coronar la vocación solidaria que el grupo tiene desde sus inicios. El colaborar o el implicar a la Xerencia de Xestión Integrada de Santiago de Compostela nos permite contar con su magnífica red asistencial para los requerimientos que puedan tener los niños y las niñas que traemos desde estos países. O plan está dirixido a todos os pacientes e acompañantes, pero sobre todo os colectivos que precisan dun tratamento especial, como son os nenos ou adultos con dificultades na mobilidade, a xestión da contorna ou a comunicación. Do clínico imos á universidade, onde hoxe Ourensán Modesto Seara entregoulle a USC 8 volumes editados entre os séculos XVI e XVIII. O reitor das Universidades Estatais de Oaxaca, en México, aproveitou a súa viaxe a Santiago para ofrecer unha conferencia esta tarde. A Biblioteca América, ubicada no Pazo de Fonseca, acolleu hoxe o acto de entrega dunha doazón de libros realizada polo reitor das Universidades Estatais de Oaxaca, en México, Ourensán Modesto Seara, á Universidade de Santiago. O lote está formado por 8 volumes editados entre 1591 e 1785 que xiran alrededor do ámbito formativo cultivado por Seara, principalmente Dereito e Teoloxía. Xa pola tarde no Paraninfo da Universidade, Modesto Seara pronunciou unha conferencia acompañado do reitor Juan Viaño e o director xeral de Red Emprendia, Senén Barro. A conmemoración do Día Mundial da Diabetes rematou onte cun acto simbólico organizado pola Asociación Compostela de Diabéticos. O acto consistiu na creación dunha cadea humana que saliu da Praza do Toural e que chegou ata a Catedral. O longo de todo o día, a entidade realizou controis de azucre a todos os cidadáns que quixeron pasar pola carpa instalada no Toural. O obxectivo non foi outro que concienciar a poboación sobre esta doenza. Santiago converterase na capital da gastronomía grazas unha edición máis e xa van 9 dos Santiago Etapas. O xoves arranca o concurso no que participan 68 locais que ofrecerán máis dun cento de petiscos. O certame prolongarase ata o 4 de decembro. Este xoves comeza unha nova edición de Santiago Etapas, a novena, que se vai alongar 18 días ata o vindeiro 4 de decembro. Desta vez está previsto que participen case 70 locais da cidade que porán sobre a mesa ata 104 tapas distintas, todas elas elaboradas con algún produto con denominación de orixe galega. A participación que hai é de 68 locais inscritos. Se ofertarán 104 tapas. Como dixo antes a concelleira, empezará o xoves 17 e estará hasta o 4 de decembro. Os establecementos ofertarán a diario as tapas que teñen, nun horario que vai desde a 1 do mediodía hasta as 3, desde as 8 e media hasta as 11 da noite. Se ben, é competencia deles se o consideran ampliar este horario na medida que precisan. Nas 8 edicións celebradas, Santiago Etapas superou os 245.000 petiscos vendidos e rematou o ano pasado con máis de 31.000 tapas consumidas nos 69 locais participantes. Unhas cifras que amosan que estamos ante un certame útil para o sector e para o turismo. Porque consideramos que unha ferramenta tanto de promoción turística da cidade, na medida en que se emprega a nosa gastronomía, como tamén un bo reclamo para a dinamización do consumo dos locais da cidade. As principais novidades desta novena edición pasan polo precio da tapa, que aumenta a 50 céntimos dos 2 euros aos 2 euros e medio, e pola súa vinculación ao Festival Cine Europa cun premio especial a tapa máis cinéfila.
Continuamos pendentes da fase final do programa Xuventude Crea que desenvolve a Xunta para incentivar a creatividade dos mozos en diversas disciplinas. Neste caso vivimos unha tarde que deixou moi bo sabor de boca e que nos achegamos á final da modalidade de cociña que se celebrou no albergue xuvenil das Sinas en Vilanova de Arousa. O mundo da cociña está cada vez máis de moda e que hoxe en día máis ca nunca son moitos os que lle perderon o medo a iso de elaborar un prato e deixan voar a súa imaxinación para dar con menús do máis variado e orixinal. É por iso que o programa Xuventude Crea, convocado pola Dirección Xeral de Xuventude, decidiu nesta edición incluir este apartado nas súas modalidades destinadas a recoñecer o esforzo e o talento creativo dos máis novos. Incrementar, bueno, pues unha opción máis dentro deste certame de Xuventude Crea, precisamente, bueno, non soamente por eso, pero sí por esa, bueno, ese boom, non? Sobre todo mediático que está tendo pois a cociña e a gastronomía en xeral pois en todos os medios. E entón, bueno, pois estamos con moita ilusión con esta nova etapa dentro dun bello, digamos, antigo programa como é o Xuventude Crea. Para todo, pois os coñecementos técnicos son importantes, evidentemente, pero hai xente que leva unha creatividade dentro que sin esos coñecementos pois son capaces pois de emprender, digamos, pois un novo proxecto e tamén, bueno, pois pensamos que é unha oportunidade laboral incluso. E que todos podemos lanzarnos a crear na cociña, como ben apuntaba, un dos membros do xurado, cociñeiro de profesión. Digamos que como é un traballo creativo e non fai falta, digamos, ser moi artista, a todo mundo chama a atención. Para a xuventude ningún premio pequeno, porque cando falamos de xuventude falamos de que hai que dar pues unha iniciación e unhas oportunidades e daquela non é pequeno. E me parece moi ben, porque isto fai que a xente se interese por traballar e porque por seguir un filón sea na hostelería, sea noutro ámbito. El, xunto con outros membros do xurado, deronse cita no albergue xuvenil das Sinas en Vilanova de Arousa na final. A min a verdade é que é un auténtico prazer poder compartir con os compañeiros e compartir sobre todo a ilusión dos participantes, non? Fantástico rodearse de xente nova que emprende e que crea sempre, non? E o que vamos a valorar un pouco no seu traballo, pois o típico nestes casos, non? A originalidade, a creatividade, as técnicas. O certame foi toda unha oportunidade para mozos e mozas que non se adican profesionalmente á cociña. Que a xente, sobre todo xove, que isto que se dedica, a xente xove poida expresar, bueno, de alguna forma o que siente por dentro, se xa na cociña, arte plástica ou teatro, que é outra das categorías. Para min supón, como calquera persoa que gaña algo, non? Síntese ben por haber gañado, porque invertiu tempo en facer algo, en pensar algo, e, bueno, todo mérito, todo ten o seu resultado. En este caso, pois, bueno, fui gañar. Seguir con cociña, con ilusión e aprender, máis que nada. Preparei unha pescada en salsa albariño. A salsa está feita con albariño e un fume de peixe. A pescada está feita ao forno, pouco tempo, 6 minutos, 180 grados, e unha batata confitada. Xa ven que foi unha tarde con moi bo gusto. Momento xa de repasar algunhas actividades interesantes para o seu tempo de lecer na nosa xenda cultural. Agora toca mirar cara ao ceo para saber se continuaremos co tempo soleado ou volverán as chuvias. Toda a información grazas a Meteo Galicia.
Mañá mércores non se agardan cambios significativos, xa que Galicia continuará baixo a influencia das altas presións. Deste xeito, o ceo presentará intervalos de nubes de tipo alto que non impedirán o paso do sol. As temperaturas non terán cambios e o vento soprará moderado do leste. O xoves teremos un ceo parcialmente anubrado durante toda a xornada, con nubes algo máis compactas na provincia da Coruña, onde haberá chuvias febles e ocasionais. As temperaturas van descender, sobre todo as máximas, e o vento será frouxo de compoñente oeste. O venres cambiará o tempo, pois teremos un día de ceos parcialmente anubrados e chubascos intermitentes. As temperaturas mínimas experimentarán un lixeiro ascenso e as máximas descenderán moderadamente. Os ventos serán febles do oeste. Mañá mércores en Compostela o día estará tamén soleado, aínda que se rexistrarán nubes altas. As temperaturas apenas van mudar e o vento manterase en calma. O xoves amenceremos con ceos anubrados e xa pola tarde virán os chubascos. As temperaturas máximas van descender ata os 14 graus e as mínimas non mudarán. O venres espertaremos con chubascos que darán paso a chuvias máis fortes cara tarde. As temperaturas máximas van descender ata os 12 graus e as mínimas subirán ata os 10. O vento será moderado do oeste. Isto foi todo pola nosa parte. Quedan agora co Preguntoiro con Silvia Castiñeiras, que hoxe recibe ao voceiro municipal do BNG, Rubén Cela. Nos volvemos mañá. Que pasen unha feliz xornada.